Que pasa? Como estamos? Benvidos, señoras e señores, ao Volta ao Prato. Como cada tarde estamos aquí na Televisión de Galicia cociñando estas cousas, xa sabedes que pasan, de repente cacho unha tixola, pamba, que é unha tixola. Queimaste, pamba, queimaste. Pero aquí estás, vendo receitas na Televisión de Galicia como cada tarde, e o ben que o pasamos que seguídenos como sempre en @Volta ao Prato, porque aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E hoxe, como todos os luns, martes e mércores, temos a parella, vamos, de ouro, a parella espectacular deste programa. Vamos recibir con fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Escápame, Este é para escapa. O mellor de todo é que se vía na imaxe en plan a ti. Aí vai. Sí, claro, como cando che marcha ahogando, sabes? Acabo de dicir, teño un punto aquí e... Marchou. Estate espabilado. Estás ben hoxe? Sí, estou ben. Bueno, é que eu vinte un pouco cabreada. Antes, no, A vida é así. A vida é así. Porque ela... Tamén se pode cabrear de vez en cuando. Vou dicir unha cousa. A Begoña, cando non lle saen as cousas como ela quere, verdad? Cando se torcen un pouco, ves así afumeando por aquí. Sí. Fumega máis correndo. É correndo. Bueno, mirade quen temos aquí hoxe. Bueno, do berro me metiches, ai, Que é isto, Begoña? Este é meu amigo, mira. O seu inimigo. É o vaso batedor, Vaso batedor. Non sei se... Cuidado. Prepárate, Prepara. A ver se funciona. Vai haber unha guerra. Funciona. Sí, funciona, xa verás. Xulio, como estás? Moi ben, desexando ver a loita. Estás preparado, non? O sea, xa nin queres decir que tal estás, nada, só queres vai ser centrarte. máis interesante que... Perfecto, pois... O fútbol. Señoras e señores, imos cociñar na Volta ao Prato a ver que nos trae Pili, de Baralla. Ola, son Pili de Baralla. Gústanme moito os chícharos. Eu fagos con xamón e a huevos cocidos, pero tamén yo lo boto as ensaladas, as ensaladillas, o pescado e a carne. Gustaríame que os nosos cociñeiros que cociñan tan ben se me podían dar algunha receta nova para eu poderla facer na casa. Saludo aos meus fillos, netos, e noras e toda a miña familia. Pronto nos vemos. A ver, mira como va. Hola! En crema ou guiso, chícharos diviso. Ali ao lonxe, viste como caen os chícharos? Mola un montón. Martín, nos compañeros estáse currando moitos fondos, Sí, habrá que facer un regalo. Hai que dar o mestre Mateo aos fondos. Ou facerlle un regalo. aos fondos. É máis fácil facerlle un regalo. Sí, bueno, sí. Porque hai mestre Mateo por fondos. No. Sí. O peor é que pensaste de verdade, non? Sí, claro. Mestre Mateo de fondos. Eu que sei, Vale, perfecto. tío. Vámonos a instaurar para Martín. Son cociñeira. Que vas facer, Begoña? De fondos, de cociña. De fondos, Que vas de facer? A ver. Pois unha crema. Unha crema templadiña, depois vamoslle poñer un poquinho de salmón afumado, vamoslle facer unha salsiña de yogur, vai quedar riquísima. Plas. Salsiña de yogur con anchoas. Como vai A ti gusta estar? salsa de yogur? Sí, ensalada? moitísimo. Xa verás que Como rica queda. vai estar? Riquísima. Vai estar riquísimo. Espectacular. Eso é o que vai facer Begoña Vázquez e Don Xulio Mato, a ver con que nos sorprende o home. O outro que queda, un guisiño. Un guisillo. Un guisiño, pero un poquinho diferente. Vale, un guisiño deses de chup, pero bueno, chup, porque Ten que ser rápido. En tempo real. Vale. E vai levar xamón, chourizo e despois vamos a cimbrar 3 huevos fritos. Vale. Mira, Que fixen? antes de nada, veño dun aniversario. Sí. Estuve agora nun aniversario, veño... Un cumpleanos. Sí, e volvo a marchar. sí, un aniversario Entonces, é outra cousa. un carro dado podía vir. Non, un aniversario pode ser un aniversario de bodas. Bueno, ou non cumple, sí. Entón, agora vou marchar outra vez cando acabemos no programa, outra vez para lá. Sí. Entón, estaría genial... O sea, fixéchenos un favor, vindo. No, estaría genial que me derades algo de comida para levar, para que digan, ostras, que vende traballar. É ben triste o aniversario se vai a levar nun tupper uns chícharos a un cumpleanos. Bueno, é verdade que non son as receitas máis para levar a un cumple, é verdade que non. Pero mañá ven, que traes, a un chícharos. Para min, sí. Señoras, señores, cociñamos chícharos no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Vamos para lá. No es tan fácil ser verde si no te distinguen de la hierba. Madre de Dios, pero que é isto? Está, Pets. Está me dicindo, está me dicindo directora que a Rana Gustavo, pero escoita. A Rana Gustavo, directora, a ver, eu non quero desvelar a túa idade, directora, pero a Rana Gustavo pa ti moi ben, pa nós... Pa min ben, No, pa ti xenial. Eu digo Pa unha Xulio cousa. xenial tamén. Eu non vi nada deso porque botaba o día na calle. Sí, claro.
Eu botaba o día na calle. Sí, vamos, non facía nada. Non bicho o Xabarín Club? O Xabarín, sí. De feito, dicíalle agora ao noso público, Baralla, que había unha canción que lle... Era... Orballa en Baralla. Orballa en Baralla. Neva en Manzaneda. Orballa. Xabarín News, emitindo a TVG. Sí, Aquí sí. sí. Home, claro. Home, claro. A TVG está aquí, na miña cabeza. Bueno, veña, a xente da casa que nos chame, como sempre, 881-365536, teléfono a Voltas co Prato que podedes chamar para falar con nós, para comentar, para todo o que vos dé a gana. Si queredes decirlle algo a Begoña Vázquez, a mellor cociñeira de Galicia 2024, parte 2025, do que lle dé a gana, chamade 881-365536 e ademais podedes gañar 50 euriños, a que sí? Voume fazer un diploma. Cociñeiro do que me dé a gana. Do que me dé a gana a mí. Exacto. Ou do que lle dé a gana a Cañotes. Non che vou rimar o coitelo, que case che fago así xa. Aí vai. Vou fazer unha crema. Contame, sí. Vale. Vou botar un pouquiño de ceboleta tenra, ves que xa empeza a facer un pouquiño de chisporroteo. Sí. E despois vamos a engadir unha cabaciña, que agora temos un montón de cabaciñas que hai Mima, cusalas. tan saindo, Está moitas, Escoita, E temos unhos chícharos. Onte estiven con meu sogra, pregunteille como andaban as sandías. Como andaban? E dixo que xa estaban así, Claro. as sandías. Moi ben. Eu creo que pode chegar ao obxectivo de ter unha media de 10 kilos que tuvo hai un par de anos, tuvo un montón delas de 10 kilos. Que ben, que Está suerte. pegando 10 kilos, Son unha suerte, 10 kilos de sandía, Pero non unha, porque unha pode sair. Tiña Xa. igual 10, de 10 kilos ou 12. Moi ben. Moi ben, Boa horta. Boa horta, boa horta. Que a sandía fanse moitas Na cousas. limia, na limia eso sabe mi má. Mira, chícharo, teño congelado. Por qué? Porque Perfecto. vamos a usar en congelado no momento que este un pouquiño xa a verdura cociñada, vamos a engadir 2 tazas de chícharo congelado e 2 tazas de auga, que vai ser as nosas medidas, vale? Gramula. Aí, vamos a engadir un chisquiño de sal. Así. Taca, taca. Taca, taca. E un pouquiño de pimenta. Taca, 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 taca. Aí vai. Mira que ben. Con Begoña Vázquez aquí, cociñando. Na televisión de Galicia, Aí vai. Estades todos atentos ao que pode pasar despois no Mundial, pois antes, facendo o aperitivo. Aquí, má sempre. Ou non? Claro. Sí. Vamos a botarlle xa a cabaciña. Bótela coa pele e todo. Sí, sí, capel. Sí, pero a receita era así, sí. Por que estás facendo así? Non era así? No. A ver, espera, algo está pasando aquí, por favor. Que alguén me explique a situación, porque se están rindo. A directora por aquí, Xulio tamén, que pasou? Que eso tiña que cocelo. Eso tiñes que cocelo. Claro, pero bueno cocer, pero eso non colle sabor. Claro. Claro, a ver, teño que cocelo nas 2 tazas de auga. O printer pon, cortamos a cebola tenra e a cabaciña e cocémolas en, Claro. en 2 cuncas de agua e sal 5 minutos. Pero a vida é máis rica sofrita. Hai sempre moitos camiños para chegar ao final. É verdade, E así vai é verdade. quedar máis rica, home. Voulle dar un sofritiño así pequeno e xa lle boto ahora a cocer. Vale, pois veña, vamos con Xulio Mato, deixamos aquí a Begoña Vázquez co seu vaso batedor e o seu problema coa cocción. Desde aquel entonces Chicharitos comía Vale, todo por ti. Non controlamos moito, no, é que lle vou decir á directora que ao mellor hai que ir actualizando a época musical, non a lista, sino a época, non? No, para mí está ben, Para ti sí, para ti sí. Sí. Esta era a que che sonaba no quiosco cando ibas comprar os chicles, non? Sí, os picillos sueltos. De verdad, Comprabas os picillos sueltos, non? Sí, eso era moi mítico, Bueno, mira, allo, 2 dentes de allo e unha cebola, temos aí refogando, vale? Teño unha pregunta que facerche Dime. antes de falar da receita. De onde son os chourizos? Chourizos de Lalín. E os chícharos? Os chícharos, non sei. É que... Os chícharos deben que- ser de Perú. Espera, é que hai unha persoa por Instagram que nos dixo que reivindicaba o uso dos pementos galegos porque Antonte, Esther, concretamente, outro día Antonte utilizaste os pementos italianos. Ten razón, Entón perdón, dixo, Esther. non é broma, non é porque o noso cámara sexa italiano, que tamén. No, ten pero razón. isto é verdade. Díxonos que hai moito pemento en Galicia para ter que usar o italiano. Vale, prometo che non volver a usar o italiano mentre sexa pimento galego en tempada, vale? Moi ben. Rocío, Gloria, non quero pimiento italiano. Compañeiras, non queremos pimiento italiano. Ui, casi, Que nos chega con charlo italiano, Son moitos italianos no mesmo sitio. Sí. Sí, Bueno, demasiado. Veña, va. se ha empezado a dourar.
Ajá. Así que vamos a baixar o lume. Para non se nos... Mira que libre estou, que estou cocendo, Mira, e agora vamos a botar aí un par de folliñas de loureiro. Bego, Bego, Rascou vai na tua mejor, honra, Rascou mejor isto, Aí vai, un par de folliñas. Bego, Loureiro. Uf, moi ben botado o loureiro. gustache, Para perder, ¿no? Bueno, xa veremos. Quedalle genial os huevos fritos o loureiro. chícharos. Os huevos fritos e os chícharos. Ti sí que hai huevo frito. Bueno, mira, chourizo. E vamos deixar que se nos frita un pouco o chourizo, despois vamos picar tamén ese xamón. O sea que isto vai ser algo contundente. Vai ser bo material, Claro, non aceitunas como veo, que últimamente moito aceitunas. Está moi fitness, verdad? Está moi... É verán. Van a chamar... Eso está fenomenal. Cando che importou a ti que fora verán, Aceitunera de Castrelo van a chamar. Pois teño un aceituno agora, porque me regalaste vos. É verdad. Vamos chamar a nosa convidada, veña, recibimos cun fortísimo aplauso a Pili de Baralla, un aplauso para ela. Hola, Pili. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Boas tardes. Ven por aquí, ponte por aquí, por favor. Xa. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Que ben huele. Huele ben, verdad? É mellor sabrá o. Hombre, Esperemos que sí. Hombre, temos aquí un gran cociñeiro. Moitas gracias. Tío. Que sale Ves, todo ves, moi ben. ves. Bueno, a ver se te gusta. Despois Hombre, empezas a espero que sí, menuda no. atrapallada que fixo o gran cociñeiro este. No. Ay, nunca se sabe. Mira, vamos a tapar un poquinho. Bueno, Cando un le ven xa ao principio é que... Bueno. É que a cousa vai ben. Sí, Bueno, sí. mira, conto xo que teño aí. A ver. Un par de dentiños de allo, bon aceite, Sí. de oliva, un par de dentiños de allo, 2 follas de loureiro, unha cebola Cebola. e un par de chourizos Moi de ben. lalín. Non Vale. lle botas viño blanco ni nada? Despois, teño aquí, Ai, mira, despois, teño aquí este que coñac, está teño aquí de todo. Pero vamos a deixar que se nos poche un poquinho isto. Xa. E mentras vou ir picando moi picadiño o xamón. O xamón. Porque leva chorizo e xamón. Sí. Casi O xamón plato único. blandiño. Sí, está, a Xa verdad que está voy a estar un pouco máis Xa o curado. tes desalado? No. Home, máis curado tamén te sale máis duro. Sí, pero bueno, mellor así Claro. entón, non? Sí. Pois perfecto, Eu penso mira. que sí, para min vai perfecto, Mira sí. que ben comprou rocíos. Así que... Moi ben, moi ben. Estás curiosa, gústame. A que sí? Sí, estás lle preguntando, estás Hombre. curiosa, así non teño que traballar eu. No. Ai, mira que... Pois, máis xa quero podes ceo que compartir comigo. No, que non, pero eu Non non... tens que traballar, e No. traballo eu. Claro, e cobro Mira eu, tú. que é bonito. E cobras ti, carai. Hai que ser largos, Normalmente amigo. traballamos No, pero gústame que lle preguntes polos procesos do Claro. plato. Do Sí, plato, está porque ben, está así ben. tamén o fagarei. Claro, farei eu así na sabes casa. facelo ti na casa. Claro. Este é moi doado de facer, Sí, moi doado, é un exactamente. guisiño moi travi, pero queda moi rico. Despois vou botar un par de ovos fritos, en vez de escalfados ou Eu fago cocidos. os calzados, bueno, eso ao gusto de cada Pero fritos, persona. como son tan Sí. golosos, pues vamos Claro. a botar. Tes jaliñas? Teño. Ah, claro. Ah, claro. Así que, e coello tamén. Tamén, ostras. Estás perdendo do coello, Pois, xe moi sano. Estás perdendo, no, o de crialo na casa. O de crialo na casa, eso Sí, é. porque eu Como hai moi- teña suerte con eles, é unha carne buenísima. Sí, o que pasa é que É máis rica. ás veces tamén morren con facilidade, o Home, coello. sí. Y bueno, sobre todo si Pero- vas con pau na cabeza. Home, sí. Mas aí, Que claro. te iba a decir, o picante gustache? Sí, Sí, que pero vamos a toque... botar. Eu fixenos ainda pouco Botámoslle un par de sai. calleniñas, aí E va. botelle un pouquiño de cayena aí, Pues vamos a que de botar sabor. aí un par É de que dá sabor. cayenas, porque se a botemos ahora tamén nos vai coller un poquinho Sí, máis de sabor. colle un pouco máis de sabor. Aí está. Ala. Exactamente. Pili, que che parece? Moi ben. Sí? Moi ben, sí. Gústache, tes algo que Gústame. decirlle ou... Veña, pues mira, vou ir botando xa Antes de tamén que o... lle vaicheselle queimar, No, vou botar o xamón. Ah, Vou bueno, botar o bueno. xamón tamén para que refogue. Ou rebaixas un pouco. No, que estou aquí No. pendiente, que é o que teño para facer Vale, tamén. vale. Senón... É que cando te des conta, estás. Nada, non te preocupes que vou estar super pendiente. Teño no espabila. sete, teño no Si cho- sete. No, Ai, se bueno. cho dixo eu, disme. Xa estás non sei que, non sei cante, ti cañata. Ahora, A como la cho di Pili... cañota, porque Como cho di a la Pili... cañota. Pili ten criterio, ti Claro. no. Xa. Vale, Eu vale. digo a verdad. Vale, perfecto, para eso estamos. Vamos Claro. ver de Begoña. Sí. Pues veña. Vamos ver Begoña. Vamos ver de Begoña, A que ver, está Begoña, que lesionando. está facendo? Que estás facendo, Begoña? Benvida. Vouche facer Tamén algo, chícharos. algo máis de brau, sí, Sí, chícharos. vale. Pero neste caso vámonos a mezclar. Distintos. Sí, distintos. Claro. Vamos a facer unha cremiña. Unha cremiña Ah. como normalmente facemos, vale? Que Xa. sofreímos un pouquiño de cebola, un Xa. pouquiño de cabaciña e vamos a engadir os guisantes Os chícharos 2 minutos aí, antes sí. de que terminemos de facer a crema, porque o guisante está conxelado Sí. e a caer 2 minutos 2 está minutos listo. está listo, Sí. sí. E por vamos a triturala cun pouquiño de aguacate. Vale, gusto o aguacate. Sí, encantado. E queda súper cremosiña, Oh. moi Pero rica o e moi de aguacate, verán. botas a crema, non? O aguacate vamos a botar aquí. Triturarei, pero Sí. a crema. Sí. Oh,
E iso por qué? O de botar aguacate? Queda moitísimo máis cremosa. Bueno, pero por si, dalle É que si é algo por- de sabor ou... Home, claro, o aguacate Claro. non ten sabor. Ya Sí, sea por pero de botarlle Hello, mantequilla ou aceite ou que sea, porque Sí, xa o pero leva o aguacate. eu o que digo é que, claro, isto xe ten bastante sabor, tampouco creo que o aguacate lle cambie moitísimo sabor. Ai, cambia, Mira, cambia. o aguacate Dalle cremosidade, eso seguro. dalle cremosidade, dalle sabor tamén. Dalle sabor tamén. Claro. Oh, perdón, por Tú preguntar. cando untas no pan... Sí, dá Claro, sabor. dá sabor, Dá sabor, por dá eso. sabor. O Non volvo a aguacate ten preguntar. un sabor moi parecido á castaña en verde, as frutas así, os frutos Sí, secos en aportados. verde, as aviladas en verde, rollo así. Claro. Sabes, Claro. entón, calle esa A mí- parte así. A mí non me digades Dele nada que que eu te non susan volvo a moito, preguntar. E aí teño un pouco, Eu acompañar con un non pouquinho volvo de a salmón. preguntar. E por vamos facer unha salsiña de yogur, de anchoa, cun pouquiño de soya e unhas pouquiñas aceitunas Aceitunas. para acompañar a cremiña, porque vai estar así como medio templada. Vale, Que guai. aí vai, casi vai estar, ver. dentro un chusquiño. Faltalle un pouco indo á cabaciña. A cabeciña che dura, Pois vamos Pero bueno, esta... Non é fácil de... Vamos a preguntar Hai a que ser Pili. tiernas, Que lle que... parecen as receitas A min antes de pareceme, sentarte. a min pareceme moi ben. Hai algunha que ti digas que che ten así un pouco máis de... Bueno, Non sei, hasta que as prove. Aquela é máis tradicional, sí. claro. Máis Lo tradicional e tamén máis cargada de calorías. Xa estamos. Bueno, no. É máis de inverno. É máis de inverno. Co aguacate Entretiempo. se las trae, Bueno, pero, home, Co varme aguacate comparar o se las chourizo co trae. aguacate. Bueno, bueno. Home, a quen se lle aguacate ocurriría tamén. comparar eso? Eso. Un chourizo tanto un aguacate. Home. A bomba, sí, home, sí. Hai xente que lle ten medo como ao pau co aguacate. Que velocidade. É verdad. Bueno, pues nada, vouche pedir entonces que vayas á zona de Vale. sufridores e despois chamámoste, vale? Vale. Pois veña, un aplauso para Pili que está Chao, con nós chao. na Voltas co Prato, ben de Baralla. A ver cal é o Bueno, meu sitio. hoxe cociñamos chícharos, porque pouco caso lles facemos, para moito que nos gustan. Polo visto, son unha das sementes máis antigas do mundo, e xa nos gustaba meterllo dente hai casi 10.000 anos. Deles todos se aproveita, será por iso que os franceses lle chaman mange tout, algo así como come todo na nosa lingua. Sí, cando están tenriños, alá por abril ou maio, mesmo lle aproveitamos as vaíñas. Como sabedes, aquí en Galicia teñen especial son os de Betanzos, e será por iso que teñen ata unha cantiga propia, pero tamén son moi recoñecidos os de Ferrol, e uns da terra cha que lle chaman chícharos da cova. Sei que son unha delicia, e lembrade, se non os hai frescos, non se acaba o mundo. Témolos todo o ano en conserva ou congelados e non están nada mal. Probade as nosas receitas se quedades con dúbidas, revisade as nosas redes sociais, como sempre, sabedes que aí en @voltascoprato temos todo pendurado e aí podedes falar con nós, comentar o que queirades e recordade que ata mañá temos o noso concurso fotográfico gastronómico do Voltas co Prato, quinta edición. Vale, xa está pechado. Ah, no. Pechámolo cando acaba o programa. É que me está dicindo a directora. Pechámolo cando acaba o programa, pechamos o concurso fotográfico gastronómico. Mañán saberemos quen é o gañador ou gañadora. Vamos con Xulio Mato. Bueno, mira. De polo de Betanzos, é máis cebola. Vou intentar os flamexar. Nunca os flamexar. Espera, que Charlie isto nunca o viu. No, nunca Espera, para. Bueno, pues atención, Podemos baixar as luces? Ou non se poden baixar as luces? É que como temos... de Ai, intensidade. só. espera. Charlie, ten tino porque lle vai prender lume. Vas E non a queremos agarrar, que, vas a agarrar. que marche a cámara, vale? Dalle, Jules. Bueno. Teño chispa. Ahora. Ahora sí, venga. Hablar con Julio, veña. Perder, Pero por que este momento? Pois porque tiña que botarlle coñá e dixen, vou botar o primeiro, así facemos un pouco de Espectáculo, non? Claro. Podemos subir as luces se queredes, compañeiro. Efectivamente. Ahora, tampamos que se evapore. Mira, vamos botar xa aquí. Parece unha queimada de chícharos, verdad? Sí. Sapos, curuxos. Bueno, así que Moitos como é? Mangetú. Creo que é mangetú. Eu pensei que eran petit pois. Mangetú. Pensei que eran petit pois en francés, pero Sí. o que ti digas, o divulgador es ti. Temos unha cousa que facer. Sí. Sí. Queres que fagamos? Eu estou no... O sea, non me chegaba o momento. É que Sobre ti... todo despois do que pasou onte. Ti, a ver, vamos a decir que ti malo francés non sodes os mellores amigos. Sí. Sí? Son casi podría decir que bilingüe. Pero non sodes os mellores amigos, ti máis eles, digo. No, sí, bueno, eu respeto todo, Bueno, sí. Respeto todo. Pero bueno, aí Vale. tes máis, sempre ter máis... Vale. Bueno. É o que quero o pique. Veña, ven para aquí, ó, fai favor. Veña, Pero vamos. vou botar caldo, para que vaya Bótalle o cocendo caldo, esto. bótalle o caldo.
Bueno, vámonos a facer durante varios programas varias traduccións simultáneas. Hoxe, xa que onte foi o día da... Foi o día da toma da Bastilla. O día da toma da Bastilla. Foi o 14, sí, o 14. Vamos a rendir unha homenaxe. un sinxelo homenaxe. Vale. Vamos alá, porque este programa Voltas co Prato de Televisión de Galicia quere presentarse de maneira oficial a dar as badaladas do 26-27. 26, 27. Polo que, Alors, dende este programa, de cet programme, queremos pedirlle á señora Televisión de Galicia nous voulons que la TVG... que nos dé a humilde oportunidade Ostras, estás-me complicando moito. Espabila. Une opportunité de facer as badaladas do país. de faire les badalés du pays. De la patrie, de la patrie. De la patrie. De la patrie, De la patrie. que eles dino moito no... De la patrie. Aí está. Au revoir, Mbappé. Vale, xa está. 12 chícharos, 12 badaladas. Moi ben, gustoume como fixe Xulio, gustoume. Au revoir, Mbappé. Bueno, xa tengo caldo, vale? Xa están cocendo os... Ostras, pero sigue controles de francés, Un petit peu. Ostras, Bueno, mira, ahora vamos a Por lo menos botar aquí. parecía. Tomate frito. Sí, pero ti tamén vas buscando as palabritas retorcidas, É moi que pájaro. si non queda moi... No, Claro. queda un pouco... Claro, non queda tan oficial, é verdad. Claro. Para a próxima facémolo en inglés. Vale, veña. Xa verás. A semana que ven. Xa verás que risa. A semana que ven, Sí. facémolo en inglés. Xa verás que Eu risa. agora teño B2, xa o sabes, Sí, bueno, ostras, ainda me vas a corrixir. Bueno, mira, ahora vamos a deixar aí que vaya chup-chup, xa vai ser o 5, vale? Moi ben. Vámoslo tapar para que se nos faga. E mentres vamos a facer... Mira que pintaza ten xa, Oh, que guai. Mentres vamos a facer... E non se pode agarrar? Non, home, non debía. O que está, vale. Non debía. Espera, que ahora sí que debía porque subín ao 9. Quería prender este Vamos a outro. deixar a Xulio aquí ao chup Vou ir chup. fritindo uns ovos, Vai fritindo uns ovos e imos con Begoña Vázquez. Xa casi está, xa casi está. Igual que el dicho de Juan Palomo, vive tu vida. Atención, porque vai chegar un momento histórico, diría eu case, O meu amigo... Begoña versus o vaso batedor. Queres que poñamos Va a ver o esto. chiringuito? Bueno, Poñamos o pon o chiringuito. chiringuito. Poñede máis o chiringuito de Begoña, por favor. Begoña, aí está. Aí tedes, o vaso batedor de Begoña. Aí. Hoxe, a cociñeira, o ser humano, contra a máquina. Versus o vaso batedor. Agora a ver se tritura. Isto é peor que o Inglaterra-Argentina, No, hoxe... Vai haber aquí máis golpes, Hoxe se non tritura ao terminar xa sabe pa onde vai. Atención, ti quen sería? Que prefires ser, Inglaterra ou Argentina? Pero que a min dame igual, Bueno, eu xa, non sei pero digo, nada de... por darlle un pouco de emoción, que prefires ser? Home, Argentina, gústame máis a súa pois xa está. gastronomía. Por a verdad. perfecto. Home, porque os outros non teñen. É que a ver. Por eso, home. É que... Para outros- comer os outros pescado días- para dar fritas vou a Andalucía. O vaso, Borda. o vaso batedor vai ser Inglaterra, vale? Teste que meter tú, dixenche algo a ti de No, te digo que as chourizo. judías, os ingleses, bórdanas. Sí, é o único que saben facer. Claro. Abren unha Judías lata. pintas. Xa está. Vamos alá. Vamos alá. Vamos a botar un pouco de sal. Hai medos, Vamos a sí. poñer música de tensión, por favor, Jaime. Aí está. Un pouco de aceite. Unha vez máis. Espera, unha vez máis. O plato... Begoña do xa- Vázquez do que che contra o vaso regalamos- batedor. o xa- Quen gañará? O plato que che regalamos no Xamollón. Argentina contra Inglaterra. Xa empeza. Xa empeza que está indo ben. Está indo ben. Está indo ben, Begoña. Sí, agora sí. Begoña, moi ben, Begoña. Que ben. Ostras, Mira. igual é Anda, reconciliación. igual lo estábamos usando mal. Buah, non se vía, vamos. Menos mal. Foi, mira. Non se vía unha trituración este programa así desde... No, tan fina, Como vai, como tritura, O sea, outro día sentiuse mal polo do outro Sí. día. No, porque sabía onde acababa hoxe. Sabes, no lixo. Entón a quen lle damos a vitória hoxe? Hoxe a vitória é do batedor. Dalle a vitória ao vaso batedor? Vale, por dalle a vitória ao vaso batedor, polo tanto, o vaso Pero outro día batedor... ganei eu, Gaña, Begoña, gaña, perdón, o vaso Pero batedor mira, contra só Begoña. tritura na parte de abaixo. Sí, é un pouco trampa, non? Sí. A ver se está ben. Mi má, Mira, aí que non se move, é que faz agora? Ten tino, No, non lle pasa nada. No, sí, ó. Funciona sin nada. Vai, a tapa de seguridade vai genial, Ahora xa funciona sin A nada. tapa de seguridade Ahora- vamos, ahora xa funciona- magnífica, xa funciona funciona de sen cualquier tapa, maneira. De vamos. seguridade, Mira que verde quedou, que Non quedou sei moi de que, bonita. pero Xa está. Non fai falta tapa ni nada. nada. Eu creo que o apago sigue funcionando. Listo.
Bueno, pois un aplauso para Begoña e para o vaso batedor que se reconciliaron hoxe. Que ben ul, Está moi rica, Huele moi ben, Moi rica, sí, sí. Moi Begoña. ben, moi ben. Begoña Vamos a pasou de votar. ser a mellor cociñeira galega que aplaudan porque lle funciona un batedor, Como cambia. Vas costa abaixo. Vai costa abaixo as Cambian as empresas. cousas. Pero pódeme facer o diploma que me dé a minha gana, Mira, vamos a botarlle. Botelle un poquinho de soya, vale? Ah, era soia, pensei que era perrins, era soia. No, é soya. Vamos a botar así, vamos a remexer un pouquiño. Esta está moi rica, podémosla meter na nevera e deixala na nevera para consumila, así. Vale? Pero canto tempo che aguanta? Home, non che aguanta moito porque vas a comer. Está moi deliciosa. Pero dun día para outro, 2 días aguantas Está perfecto. moi deliciosa. Moi deliciosa, claro. Más superlativa non pode ser, está moi Agora vamos a facer deliciosa. a salsa. Mira, Olé. vou limpar este cacharro porque non quero poñela no vaso batedor aí. Entón vou limpar o cacharriño este. Mira, moi fácil a salsiña. É unha A salsiña de salsa vai estar yogur que xa temos feito moitas veces. Lemon. Lemon, que é limón, pois que non entendades, pero ela como é bilingüe, trilingüe, Son cuatrilingüe. cuatrilingüe. Home, portugués, galego, castelán e inglés. Bueno, creo que vou mellor co francés. Sí, Sí, algo sí. das Home, che pois podías haber feito ti a doblaxe. No. Prefiro estar tranquila no meu ambiente. Yogur, aceite, zumo de limón, pimenta. E varlle botar as olivas máis as anchoas. Sí. No, as anchoas, eso vai ser despois para poñer vale. no plato. Vale. E agora vamos a botar as aceitunas estas. Tan boas as Moito oliva para aceitunas, pouco yogur. Ti eres máis do oliva recheo ou non? A min encántanme. Eu Dame son de igual. rechea, Eu son de todo. Gústame das dúas maneiras. Gústame tamén moito aliñadas. A min Así tamén, machacadas e sí. aliñadas, encántanme. Xa vos dixen un día humus de aceituna. Mal chamado humus, pero humus de aceituna. Está moi boa, Sí, gustache a ti. Oh, É máis ben un tapenade, Sí, iba a dicir eu. sabes? eu fago con garbanzos, É máis Ah, aceituna. porque de aceitú. claro. Bótalle Garbanzo, unhas poucas aceituna. aceitunas a humus. No, pero casi leva a mesma cantidad un que do outro. Ostras, ten que estar saladito, Si, tens que botar un pouco de menos, sí. Claro, claro. Porque senón queda moi salgado. Claro. Que fixen moitas veces. Sí, tens toda a pinta. Tens toda a pinta. En que tiende a Pero, comprar? madre En que mía, tiende a pero, vender? vas a facer, No, sabes que eu vas a facer yogur recheo de olivas. Descubrí nun restaurante que o facían, pregunteilles como facían en Santiago. E deronche a receta? E Sí, díxome, pero deronlle a mal. díxome, pois mira, simplemente trituras, botaslle as especies que queiras e fuera. E fixeno así, co vaso batedor, E clavou, non é? E claveino. Mi mal. Risa, xente, E despois abreu un yogur, Que vista ten? Ten unha vista. Viu a receta e e xa... despois abreu un yogur e comeu non. E fixe un postre. Abriu un yogur, botalle un pouco de mel. No, sin mel. Eso xa é outro postre. Aí vai, así. Joder, pois. Vamos a engadir un pouquiño máis de sal. No, vos, a verdad, sodes moito de animar a xente a cociñar. No, eu que quero é Mira, ver en que eu digo resulta unha eso. cousa. Sí, sí. É unha das cousas máis bonitas que hai, cociñar. Sí. É verdad. Pois É que se este perdendo é unha pena. Estás perdendo, Porque hai xente que agora que xa nas cociñas solamente ten o microondas e un air fryer. Yogur, Sí. Eso é unha aceite, atrapallada. zume de medio limón, amando olivas verdes, comiño, sal. E cando van as anchoas máis o salmón? Cando monto o meu plato. Vai de decoración. Pois vou falar con Pili, veña, vamos con Pili de Axuda, baralla, axuda. vamos para lá, veña. Voy. Deixa, espera aí, sentado. A ver, que queres? Vamos sentar contigo. Ai, vasme sentar comigo. Ai, moi ben. A ver, que vos facía tanta gracia aí de jaja? Pois, Gracioso. Claro, que se mete... tes ca túa receta, que tes unha receta non sei que, non, a ver, explícate. Hai cousas que sei facer. Que sabes facer? Mira, o meu plato estrella son os macarróns con chourizo. Ai, mira que difícil, Sáleme de maravilla, Sáleme de maravilla. Vai, que sorte ten. Joder, é unha... Vamos. A ver, non é a E que miña... máis? Non é a miña virtude cociñar, pero teño outras. E cales? Ai, non che vou decir aquí, na Ai, televisión. Que me dá vergonha. Eu xa o sei, que algunhas tes, para aí escondidas. Algo hai, hombre. Algo hai, Sí. moito. Home, que ti non me biches Din, din. picando a leña sin camiseta, Pili. No. Descarga. Vinche catando os viños. Non. Bichesme catando os viños. Sí. Ai, Dios mío, tamén Dios mío, decir na ai. televisión que me viu catando viños. Bueno, que che parecen as receitas? A mí Ben? pareceme moi ben. Sí. Hai algunha que lle tens igual máis curiosidade ou non? Sí, teño máis curiosidade a da cociñeira. A de Bego? Sí, a de Bego, sí. Bueno, é menos Eu non sei, habitual, igual, non? Menos habitual, pero que sei eu.
Pero é de xulio, estaba che moi bon. Home, Olía... Eu engordaba cheirando, Que rica. Estaba notando como me saía... Mira, o olor xa alimentaba. Sí, A verdade é tanta, Sí. Así que unha non ten que ver ca outra. É verdade, Son distintas é verdade. completamente. Ahora, eso vai para gustos. Como Pois, todo. si queres, si te apetece, vamos velas e probalas. Home, logo. Peso viñemos. Para que viñemos. Para probalas. Viñes para probar? Home, Pois veña, pois vamos con Xulio Mato. Veña, veña. vamos. Tira diante de mí xa. Home. Pili Baralla, un aplauso para ela que está con nós no Cobrada de Televisión de Galicia. Vamos falar con Xulio. Bueno, vente para aquí, Pili. Que tú estabas que olía que... Ah, que sí. Hombre, esto A ver. además é como Dios manda. Mira, Exacto. esta quedou ca salsiña espesiña. Que non nos queda Sí. espesiña, eu tiña aquí por si acaso un plan B, vale? Unha Eixe cosa iso aí, maicena, aí, un poquinho de agua que podemos Para botar botar. antes dos ovos para No, pero espesar. esta está perfecta. Mira, entón agora que vamos a facer é vamos botar a base de chícharos cos sacramentos como... Co Sacramento. Cos sacramentos. Ti non Que é sabes como iso? fan en Tolosa cando fan unha alubiada. Sí. En Guipúzcoa, cando fan unha alubiada, botan os sacramentos todos, os 7 sacramentos, que é o Botácheslle- repolo, o chourizo, a morcilla. Botaches de tomate, ou non? Sí. Un poquinho de Xa tomate. triturado. Sí. E agora metémoslle aquí, Guau. e mira que maravilla de plato Que rico. que nos queda aí. Pois, señoras e señores, vamos a dar un super aplauso a Xulio Mato del Río. Ocho euros. No, enseñóllelo. Mirade que plato. Mirade que plato. Van a ver, Esto, van a ver. amigo. Van a ver, van a ver. Vamos con Begoña, Un veña. chisquiño de pimenta aí encima do... Aí está. Vamos con Begoña. Amigo. Veña. Aí está. Begoña tivo un problema, decía eu, estate quieta, non Begoña. toques eso, porque Non Begoña... houve ningún problema. No. Pode música de difuntos. Para. Jaime, pon aí unha música de difuntos. Sí. No. Mira. Música de difuntos. Morreu. Begoña 1, vaso Matounos. batedor 0. Matounos. Vai. Matou o vaso batedor. A ver, para, mira. Fixos o último, Mira así, fixos o último servizo. Mira así, para que se vexa ben. Aí. Mira. Está roto, está roto. Sí. Aí. Un aplauso para o vaso batedor que morreu. Morreu. Vímolo nacer aquí, Sí. Vímolo nacer, vímolo morrer no programa, deunos Algún moitas día- alegrías. Algún día tiña que ser. Home, claro, é que non estamos Algún para día. sempre, Exacto. Deunos moita risa. Escoita unha cousa, e agora que pasaron o traballo os compañeros de facer o vaso batedor ese pa pantalla... Ahora ten que vir un novo. Home, hai que traer outro. Sí, pero agora é o que queres. Estropeu na Xa aposta. era o que quería. Estropeu na aposta. Estropei a posta, sí, home. Sí. Bueno, vamos a Ese terminar así con un cordonciño de aceite, Que rico. que ten moito omega 3 e vaiche moi ben. Sí. Para todo. Xa ten Para o tamén corpo, o- para os huesos, para todo, para que sí? todo. Vai moi ben. sanísimo. Tamén o ten o aguacate. Tamén o aguacate, por tamén- eso. Evidentemente, vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, crack da cociña. Fili, vamos probar. Vamos, Veña, cal probamos algo. tira para aí para diante, aí adiante, aí adiante. aquí donde Aí á se esquerda, proba. mira, tes aí os cubertos, ves? Posta aquí no cabeceiro, aí no cabeceiro. E agora veñen os cociñeiros para traer as dúas receitas. A de Begoña quedou moi Sabes o que acaba presentada. de decir mirando para o meu plato? Dixo, que pouca gracia ten. Grasa. Grasa ou gracia. Grasa. É Toma, vou tomate. poñer unha culler, se queres probar a crema. É tomate. Bueno, pois aí están as dúas receitas que vai probar hoxe Pili de Baralla. Mientras tanto, xa sabedes que podedes chamar que hai 50 euriños en xogo, así que chamade a voltas co prato cando queirades porque repartimos cartiños no 881 365536. E antes de nada, moi ben, rapaz? Très bien. Está moi ben cocido, Mira a folla de loureiro que ben cocidiña está. Está aí, mira. Que mala é esa. Está Que na mala cociña, é. mira. É mala, vamos, é mala. Veña, vamos ir a Ferrol. Arrieritos somos. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Moi ben. Bueno, así me gusta. Que tal o tempo por Ferrol? Pois por Ferrol moi ben. Sí, fai Eu estou nun sitio que lle chaman Covas, que Ah, en pertenece Covas. a Ferrol. Sí, Covas, moi bo sitio. Pero digo que... Conócelo. Sí, pero fai solo, está nubrado ou estáse ben? Bueno, ahora mismo está algo nublado, pero vamos, que ben. Tamén fai falta que pegou moito aí atrás, E ben máis. Sí, bueno, por veña, va, por 50 euriños voulle pedir aos compañeros que levanten a pregunta, xa sabes, 3 respostas, 3 posibles respostas, só unha é correcta. Vamos alá. Vale. Cal destas verduras non pertence á familia dos chícharos? A faba, B, a pataca ou C, a lentella? Que difícil, Cal non pertenece? A familia dos chícharos. A faba, B, a pataca, C, a lentella. A lentella ou a fava? Que non pertence. Que non pertenece.
A patata. A patata. A patata, vale. Marcamos a patata, non? Sí. Disme que non pertenece á familia Correcto. dos... Vale, Correcto, eu creo que va ben. Sí, sí. Vale. Pois marcamos a pataca, vamos resolver, compañeiros. A pataca, un aplauso para ela, moi ben, moi ben. Moi ben, Mari Carmen. Pois, parabéns polos 50 euriños, xa sabes que este é a tua casa, podes vir cando queres, cando che dé a gana, vale? Vale, moitas gracias. Ben. Moitas gracias polo programa, porque vos vexo sempre. Gracias a ti. Moitas gracias. Gracias a ti. É un programa que sempre aprendes algo. Pois moitas gracias a ti Oxe francés. por chamar. Un bico grande, Mari Carmen. Chao, chao. Vale, igual. Hasta luego. Chao, chao. Chao, chao. Hasta logo. Bueno, pois aí van os 50 euros para Ferrol. Agora é o momento de Pili de Baralla, que nos ten que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe. Isto está moi difícil. Ai, xa, pero... Está moi difícil, eh? Porque os dous están moi ben elaborados. Pero... Moi ricos. Petarme que dicir un. Ai, Dios, ahora sí que me... Vou no sortear. No, terme que... No, que máis te guste. No sortees o que máis te gustou, dos dous. É que a mí me gustaron os dous. Pero... Pili, termo que decir porque estamos marchando. Pois quédame con Xulio. Pois quedaste con Xulio Mato. Bueno, pues moitas gracias. Xulio Mato, aí está. Moi ben. Señoras, señores, marchamos. Queden coa actualidade co telexornal. Serán mañán máis recetas na Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Chao. E máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas. Si o de noche pilla aquel conto, e por el che fai un xuramente.